A Vía Verde do Salnés está máis preto de ser unha realidade. Antonte, tras a reunión mantida coa conselleira de Medio Ambiente Beatriz Mato, comprometeuse a aportar o 35% do financiamento do proxecto desta vía que percorrerá os concellos de Caldas, Portas e Vilagarcía, tal e como explicaron esta mañá no consistorio caldense os tres mandatarios. E queremos manifestar a satisfacción porque na reunión de Antonte a conselleira garantiu un 35% de financiación, non? E, ademais, tampouco dixo especificamente que se cerraba eso, pero que quería que outras administracións, tamén a administración local, que participara. Por iso, os concellos teñen solicitadas xa reunións co Ministerio e coa Deputación de Pontevedra, que xa se comprometeu a aportar no proxecto, pero queda por ver a contía. O obxectivo é que os municipios teñan que aportar un máximo do 30% do financiamento total, que son 535.000 euros. O proxecto é xa imparable. É unha boa nova para os tres concellos, porque a aportación municipal vai a ser pequena, modesta, en proporción aos beneficios obtidos. O proxecto a conselleira pois o veu con moi bons ollos, encantoulle a idea e, dende logo, dende o primeiro momento, tivo unha boa recepción a este proxecto. Onte ainda fixen unha xestión para ver se nos axilizan a entrevista en Madrid. Coa conselleira tamén lle dei un toque, porque me tocaba a min, de alguna maneira, non? E iso claro que vai ser adiante, hasta vamos ir inaugurala en bicicleta. Ese 35% que aportará Medio Ambiente está previsto que se faga con fondos europeos. A Vía Verde do Salnés será a primeira que está proxectada en toda Galicia e percorrerá unha senda de 9.195 metros. Os alcaldes destacaron tamén esta mañá o positivo impacto económico que terá sobre os tres concellos, actuando como un mecanismo dinamizador.